Dicíamos fai un momentiño, cando estábamos na fervenza de Mince, que diríades fai un momento, xa igual xa vistes o vídeo, íbamos a por da fervenza de Chouzán, tamén en Touro, pero neste caso no rego da Insua, na parroquia de Vila. E dicía se podíamos chegar, porque a cousa non estaba doada, e ia tendo. Mirai que espectáculo. Eu estou agora literalmente no medio do río. Puxen de botas de goma, armeime preparado porque me cheiraba a min polo que miraba de que había que facer un pouquiño de equilibrios por aí abaixo, pero con cuidado. Aí tendes ese espectáculo. Eu coido que é un espectáculo. E mirai que na parte superior da fervenza, aí hai un muíño. Claro, os homens necesitaban destas cousas. E aí están as ruínas de outro, e xusta arriba donde a fervenza fai a caída, detrás de ese que temos aí, hai outro. Lóxicamente o home aproveitaba a forza hidráulica para moer. Era necesario, claro. Entón aproveitaba de estes accidentes naturais para aproveitar a forza da auga e mover os muíños. Creo que máis abaixo tamén hai, bueno, aquí no río xa veredes que hai un satranque cenedo con vegetación. E colándome por uns prados e tal, eu ao sitio cheguei. Aí o tendes. Fervenza de Chouzán. Chula, a ver se comentades algo, porque logo eu a veces digo, pero isto gustará, non gustará. A mí personalmente gustame, e vendría igual, pero se vos poñedes aí algún comentario, alguna cousa, pois lóxicamente eu agradezco, claro. Vou facer unhas fotos, xa mirades que teña a cámara aí preparada, e vou facer unhas fotos porque agora enseguida se fai de noite e hai que aproveitar ben o tempo. E ainda quería parar a tomar un café de camiño que vai para lá, porque despois das sensacións de atopar estes dous tesouros, a fervenza de Mince e a de Chouzán, pois creo que o día está ganado, sí señor. Ala, como sempre, se necesitades información, algo que os poida axudar, chamádeme, e eu, encantadísimo, pois estamos aquí para o que faga falta. Ala, ata despois, boa tarde.